Ben, pois, o meu primeiro contacto, diríamos, coa escrita como autor, pois remóntase aos tempos da nenez, pero aquelo foi un xogo, non? Era o xogo imitativo, tratábase fundamentalmente de xuntar palabras para producir un certo efecto entre divertido e simpático e non sei se algo máis. Bueno, hai unha segunda fase, un segundo momento en que a poesía pois se utiliza como un instrumento catártico para transmitirme a mí mesmo fundamentalmente unha emoción. E esa era a emoción do amor adolescente, poñamos, dos 14 ou dos 15 anos. E aqueles xa eran poemas dotados dun certo sentido, algo máis que un xogo. Tratábase, por tanto, de recrearme un mesmo naquela emoción adolescente. Pero non se pode considerar que en aquel momento eu fose aínda, por suposto, un escritor. Hai unha terceira fase, un momento en que, a partir da leitura de certos poemas que me impactaron moi seriamente, algúns poetas da xeración do 27, moi especialmente Poeta en Nova York, de Federico García Lorca, e algún poema de Hijos de la Ira, de Dámaso Alonso, ben, máis algunha outra leitura daquel momento, estou falando dos meus 17 anos, houve un instante en que cheguei á conclusión de que quería seguir por aí, de que eu quería ser escritor e moi especialmente que eu quería ser poeta. Sentíame, en fin, de alguna maneira, obrigado pola vida a selo, non? Enchíame aquela dedicación, empecé a escribir poemas de outra maneira, a ler moito máis, a relerme a mí mesmo, a ver por onde iban os meus camiños posíveis, e aí, en fin, aí é onde, con 17, 18 anos, considero que empecé a ser poeta ou a intentar selo, non? E isto é, en resumo, o que eu podo decir do proceso que me leva a comenzar a escribir e a ser poeta. A partir dese momento, bueno, en fin, hai moitos actos de escrita e a voz se vai máis ou menos consolidando, pero xa estaba, digamos, xa no proceso de escrita poética.